Desconectar os electrodomésticos non supón un gran aforro na factura da luz, en algúns casos poden causar danos. Agora que hai que facer números para chegar a fin de mes, volve a rondar a mesma pregunta. Desconectando os electrodomésticos, aforramos na factura da luz? A resposta é non. Non tanto como parece, desenchufar os aparellos electrónicos supón un aforro mínimo. Xente que ten segundas vivendas que desconecta os aparatos e o aforro é moi moi baixo. En algunhas ocasións pode provocar fallos no sistema, como no caso dos frigoríficos. Que podense estropear os aparatos tamén, sobre todo os frigoríficos. Que é o aparato que está conectado ás 24 horas, un frigorífico gasta moi pouquinha luz, os de hoxendía clase A e non teñen prácticamente consumo, pode ser aproximadamente nun mes un par de euros de luz. E o estar incluso cerrado, que non estamos e non abrimos, e incluso menos, porque non ten perdas de frío a abrir a porta eh, o que sigue sí con leva telo desconectado é que pode haber obstruccións nos circuitos internos de gas eh, podense picar e pode haber fugas de gas e eh, sería unha avería irreparable O que tamén se fai é desconectar a televisión durante a noite pues, Bueno, hai quen desenchufa os televisores por non ter o pilotiño ese rojo que teñen cando están apagados eh, tampouco é un gasto excesivo pode gastar eh, pois, aproximadamente nun mes un piloto deses 20-30 céntimos e eso si sí que non tería problemas a hora de averías pero non é un aforro tan grande como para ter que estar perdendo tempo todo todos os días enchufa e desenchufa todos os aparatos Apagar os electrodomésticos non é suficiente para que a factura da luz deixe de subir anda que hai determinados aparellos como os cargadores dos móviles ou os ordenadores no que é recomendable desconectalos